O que ia ser a ampliación da Casa da Cultura de Carril, Emilia García, acabouse convertendo neste albergue de peregrinos da Ruta Xacobea do Mar da Arousa. A remodelación supuxo a súa conversión nun inmoble moderno e accesible e con vistas á Cortegada. Eses traballos, dirixidos polo arquitecto municipal Iago Fernández, acaban de rematar. Atopas que tes unha infraestrutura en desuso, que algunha xente planteaba demolela, pero que podes aproveitala. Se aínda por riba consigues que a persoa que deseña este albergue teña visión de Iago, esa visión moderna, con unha estética, por certo, que a mí me encanta, e con unhas vistas privilexiadas da illa de Cortegada, pois estás facendo o albergue redondo. A obra foi posible grazas a unha partida de 600.000 euros do Plan Concellos da Deputación de Pontevedra. A súa presidenta salientaba hoxe a utilidade desta liña de achegas aos concellos, garantindo a súa autonomía e permitindo destinar os recursos onde os gobernos municipais queren. A socialista amosouse entusiasmada co resultado do proxecto. Este é o mellor albergue que hai en Galicia, vai a ser o mellor albergue que hai en Galicia. E aproveitou Carmela Silva para reflexionar sobre o revulsivo que supón o camiño para esta zona. Todo o que ten que ver con a traslatio, pois colle cada día máis corpo, máis interés, máis capacidade de atracción de visitantes e, dende logo, este vai a ser un edificio que vai a acoller a peregrinas e a peregrinos, pero que vai a dinamizar Carril, non? Un albergue, dixo Silva, de quinta xeración que contempla todas as prestacións que precisan os peregrinos para facer máis cómoda a súa estadía, con zonas de descanso, aseo, comedor e tamén espazos de lavandería e de almacenaxe de bicicletas. O que non ten de momento é o mobiliario. O alcalde pídelle celeridade á Xunta. Que a Xunta de Galicia pois nos diga que o que van a poñer, que non nos veñan con soamente unha lavadora e que o resto do mobiliario temos que poñer o Concello de Vilagarcía. Creo que estamos sendo bastante xenerosos en moitas ocasións, en outros lados se fan con fondos propios da Xunta, ben, pois xa que o Concello de Vilagarcía non ten esa sorte, pero si ten a sorte de ter a Deputación de Pontevedra, pois que non nos escatimen co mobiliario esta hora. Para iso, o Concello vai solicitar a integración destas instalacións na rede pública de albergues do Camiño que xestiona o Goberno galego.